Ano 2017 prácticamente transcurrido. Cantas veces nos atopamos en tantos lugares da cidade, en tantos eventos culturales, deportivos, sociales, simplemente paseando polas rúas e charlando un rato, ou a traveso dos medios de comunicación, charlando e cambiando impresións. Foi un ano dinámico, cheo de tantos acontecimentos, con a cidade enfocando a súa marcha, enfocando a súa ruta, momentos difíciles, os incendios do 15 e 16 de octubre, a sequía que pasamos nestas últimas datas, pero ao final Vigo atopa sempre a súa salida, atopa a súa marcha. Por iso ahora chega o momento de Nadal, a Navidad, que é un momento de quietude, de tranquilidade, de sosiego, e seguramente para encontrarnos, para volvernos a ver, para volver a charlar, e para volvernos a desexar o mellor, unhas boas festas con toda a familia, con toda a xente máis cercana, e para mí unhas boas festas para toda a cidade, para cada unha das mulleres, para cada unha dos homes, para cada un dos nenos e nenas, para cada un dos maiores, para todos, porque seguramente estas festas en ese momento emotivo de encontrarnos e decirnos o que realmente pensamos, a mí o que me ven á mente é a palabra cariño, cercanía, a palabra camiñar xuntos, a palabra celebrar xuntos, a palabra felicidade. Estar percorrendo as rutas continuas de toda a cidade no Nadal, con a música, co alumbrado, cas luces, con este Vigo e con as cancións, con a música. E isto é o que desexo. Un feliz Nadal a todas, a todos, disfrutalo, pasalo ben, ter eses momentos tan placenteros e tan cómodos nas casas, nas rúas, e seguiremos xuntos. E tras este Nadal vendrá outro, e outro, e outro, e esta cidade continuará no seu camiño. E en este momento, feliz Nadal e bo ano 2018.